o principal é ter un centro onde organizar todo o tema de oficinas, máis de local para almacenamento de maquinarias, mas despois temos programado máis para diante poñer algo de biomasa, sabes, algo para poder materializar o que é a materia prima que nós producimos, facer algo útil para poder darlle outra inversión máis ao tal. Por suposto, porque a subvención é unha parte importante para o tema económico. Se non fora a axuda, pois eso teríamos que retrasalo, pois igual facer menos proxecto, incluso retrasalo, porque os medios económicos non che dan para facer toda a inversión que se fixo. Sí, a pena que non houbera máis iniciativas, máis proxectos que poñer en marcha, que sería unha forma moi boa de desarrollar o que é a zona, porque, bueno, como todo está un pouquinho mal, pero a nosa zona está tamén bastante deprimida, pois sería unha boa iniciativa para poder sacar adiante outros proxectos que están en vías de inicialos, e tamén por temas económicos igual non teñen forma de leválos adiante, non?